Boa tarde, bo día, boa noite ás persoas que esteades vendo esta mesa redonda sobre crítica. Estamos en Oías das Barsas, nunha biblioteca maravillosa, para falar de un tema sempre polémico, a crítica, en realidad, crítica cultural, crítica de arte. Se para iso nos reunimos, pois unhas cantas persoas xa con unha certa traxectoria, ¿no?, facendo crítica en Galicia. Manuel Forcadela, que tamén é escritor, Afonso Becerra, que é crítico teatral, pero tamén é dramaturgo, e Xina Vega, que tamén é escritora e é crítica literaria. Eu creo que esta condición, non, de esta dobre condición de creadoras, creadores, críticas e críticos, é unha das características, non, das constantes do sistema literario galego. Adoitamos ser xuízo de parte e adoitamos ademais, bueno, manexarnos, non, nas dificultades de que por momentos tamén son, bueno, son bondades porque nos permiten situarnos, non, nos dous lugares, pero nas dificultades de unha esquizofrenia de ter que situarnos ou nun rol ou no outro. Quería preguntarvos, así, para abrir boca, pois tamén como vos manexades dentro de outra mestura, non? A mestura entre o xornalístico e o académico, porque todos vos tamén estades facendo crítica en espazos máis xornalísticos, pois a revista Tempos, o programa Zigzag, pois a propia prensa escrita, non? Pero ao mesmo tempo todos vos procededes, non, do ámbito académico, onde a crítica ten outro sosego, outro tipo de reflexión. Gustaríame saber que bueno, como vivides vos iso, si realmente credes que a crítica xornalística funciona co nivel prescritivo que se lle presupón, non, en calquera sistema literario, ou si en realidade está funcionando como unha sorte de prolongación divulgativa da crítica académica despois de ter renunciado, non, a probablemente, pois, esa capacidade de intervención directa e inmediata no sistema literario ou no sistema teatral, no caso de Afonso. Así que, tedes vos a palabra. Que me empeza? Pois, que empece Xina. Bueno, claro, hai varias preguntas aí, non? Realmente son todas moi, moi tensas. Eu, en principio, creo que a crítica académica e a crítica xornalística non son... non unha dualidade, sino un continuo, non? Realmente eu creo que son o mesmo, que forman parte do mesmo impulso. Eu non me sinto cirgaruxito, non me sinto traizoando a miña maneira de ler, ser crítica cultural de prensa como ou crítica académica. Creo que o movemento, de algún xeito, creo que é o primeiro movemento. A crítica cultural creo que é fundamental. E, de feito, o noso traballo como investigadores, como xeixeta, se queres, parte e necesita a crítica cultural para empezar a pensar. É un movemento, é o momento de desbrozar. Eu creo que a crítica cultural funciona para desbrozar, para apartar un pouco o gran da palla, non? E iso é fundamental. Nese sentido, quixera creer que todavía existe algunha posibilidade de certa prescripción. Sabemos que hai moitos elementos que están difuminando e que o espazo cultural tivo unha enorme contracción. E esa contracción foi a partir do 2008, creo, como unha crise, realmente fixo que todos os espazos culturais, tal e como o punto das humanidades, tal e como nos coñecíamos, desaparecese. Empezou a moverse o espazo, o marco. Iso non significa que non sexa importante. E creo que sigue sendo fundamental. E hai que ter en conta, que non temos moito tempo, non? Pero hai que ter en conta este movimento que últimamente houve de desplazar a crítica cultural cara ao mundo da textualidade das redes, por exemplo, Instagram ou este tipo de blogs, que coidadiño. A mí pareceme
un movimento en falso para a divulgación cultural. Creo que ese non é o camiño. E o camiño no sentido da formación, ¿no? Na formación como instrumento pedagógico, pero nin de ninguna maneira como un modelo de creación de valor ou de lectura, ¿no? Ou de prescripción, porque hoxendía, a nivel da crítica en Instagram, é simplemente lamentable. É dunha simplificación monstruosa que ven a perpetuar modelos absolutamente comerciais, produtos culturais da medida máis estándar. Hai que ter cuidado con iso, polo tanto, eu reivindico absolutamente a necesidade dunha crítica que creo que sí segue tendo un certo aquel prescriptivo. Pasamos. Bueno, eu coincido con Rexina en que o impulso da creación, o impulso da crítica, que eu prefiro chamarlle análise, forman parte dun todo. Nas artes escénicas, desde o punto de vista da dirección e da dramaturxia, se non hai unha capacidade de análise sobre os procesos creativos, non hai unha capacidade de intervención nin de procesualidade na creación. Entón, eu entendo moito desde aí, a min é o que me interesa, non? Non creo que haxa unha boa dramaturga ou unha boa directora que non sexa capaz, que non teña unha mirada crítica sobre a súa propia produción e sobre o traballo escénico de outras creadoras, non? De feito, unha das mellores maneiras de aprender en artes escénicas é o exercicio de estilo, como en pintura, non? Ou seja, intentar copiar, facer unha copia perfecta do bolso de Louis Vuitton, non? E vendelo como se fora Louis Vuitton. Entón, todas coñecemos e vemos que moitas directoras ou dramaturgas dan o salto, digamos, bebendo de diferentes fontes das que son capaces de apropiarse e de singularizarse nelas, non? E iso para min ten que ver cunha análise moi minuciosa e moi como casi cirúrxica, non? Logo, en canto á capacidade prescriptiva destas análises ou da crítica, se lle queremos chamar desa mirada crítica nas artes escénicas, é moi curioso. A nivel de público, penso que non, pero porque o noso sistema non é un sistema, o sistema teatral, non estou falando do literario, non é un sistema teatral, entre aspas, normal. Quero decir, aquí non hai unha carteleira, aquí o teatro, a danza e o circo son manifestacións excepcionais da nosa cultura de un día ou dous días a semana. Entón, o non estar a crítica nos xornais diarios, o non estar diariamente nos medios de comunicación, ou non haber realmente difusión nin popularización das artes escénicas, a crítica non é prescriptiva para o público. Eu non vivín toda a miña vida aquí, vivín fora, e fora sí que é prescriptiva. Entón, claro, a túa pregunta é como unha pregunta, no caso do ámbito do que eu falo, dun lugar que non sea provincias. E isto é provincias porque non temos direccións artísticas nos teatros públicos. Os teatros públicos municipais non teñen direccións artísticas, teñen técnicas de cultura facendo moitas actividades e ao servizo dunha concelleira ou dun concelleiro. Entón, é moi anómalo o noso panorama. Si é prescriptiva, porén, a nivel desas programadoras, desas técnicas de cultura, porque a min constame que están atentas a que é o que dicimos dos espectáculos. As persoas que escribimos sobre espectáculos, ti escreves sobre espectáculos, Xina escribiu sobre espectáculos tamén hai un tempo, e eu sei que están atentas, non? E incluso as compañías, nos seus dosieres, achegan os recortes de prensa, quero dicir. Todas as compañías piden casi, persíguennos para que escribamos sobre elas, porque, claro, é moi triste enviar un dossier dun espectáculo, unha programadora para que te programe, ter estreado o espectáculo e que non saíra ninguna crítica, que ninguén escribira nada sobre o teu espectáculo. Neste sentido, ten un certo carácter prescriptivo de cara a quen programa, porque vai mirar que é o que se escribiu sobre iso, e tamén ten un carácter de acompañamento dos espectáculos.
Ya sé que vamos a estar. Muy bien, pues eu centraría todo sobre un objeto que eu creo que é un objeto, bueno, un objeto máxico, por supuesto, un objeto simbólico, e creo que tamén é unha metáfora, sempre foi unha metáfora do que pode ser calquera sistema cultural, que é o libro. E entón o libro nos temos que velo como un objeto que por un lado é unha mercadoría, é algo que funciona no que está formulado además para funcionar no mercado. E por outra banda é un ben cultural. Entón, aí distinguiría dous tipos de crítica. É dicir, eu creo que a crítica que se dirixe ao mercado é basicamente propaganda, iso non é crítica. É dicir, pode ser mesmo a crítica seria, pero empregada como consigna, como fórmula, diríamos, de venda. E por outra banda, eu o que tería en conta é justamente a crítica como conhecemento, como diálogo de conhecemento, un diálogo, diríamos, que ten moito que ver pois con valor formativo desa crítica e sobre todo coa aprendizaxe, tanto para o crítico como para o autor, non? Entón, ese diálogo para mí é fundamental. Eu sempre manexo neste tipo de asuntos unha cita que me parece fundamental, que é unha cita do bello Steiner, que morto recentemente, que decía toda verdadeira lectura exixe un libro como resposta, non? Entón, eu creo que ese é o papel realmente do crítico. Ora ben, que o mercado obviamente poida extraer dese diálogo algunhas pequenas consignas, algunhas frases máis ou menos afortunadas para levar a cabo a súa venda, non? O seu proceso de venda, perfectamente. Pero eu creo que aí hai realmente dous territorios distintos, que por outra banda tamén teñen moito que ver co que, por un lado, a sociedade e, por outro lado, o que é a comunidade. Dicir, eu creo que o mercado está na sociedade e o xeito cultural está na comunidade. Sí, de feito, isto que dís, me parece moi interesante tamén poñer na relación co que dicía Xina sobre Instagram, non? E todo iso, porque non sei se vos tedes esta percepción que vou compartir con vos, que a mí me dá a sensación de que na literatura galega hai unha disparidade brutal entre a opinión da crítica e a opinión do público, non? Entón, a crítica non sei moi ben se canoniza ou quen canoniza, porque temos grandes obras canónicas ou máis que obras, autoras ou autores totalmente canonizados pola crítica, atendidos permanentemente pola crítica, pero que prácticamente non teñen ningún tipo de éxito comercial e están casi lógicamente, atrevería a decir, desaparecidos, non? Dese novo mundo, non? No que prolifera non vou decir a crítica, senón a opinión sobre a cultura ou sobre as artes, que son as redes sociais, non? Entón, hasta que punto, non? Ese divorcio entre a capacidade canonizadora da crítica e o que debería de ser a capacidade canonizadora tamén das vendas ou da lectura en xeral, pois eu creo que perxudicial, non, para o sistema cultural galego, pero bueno, podedes ter unha opinión diferente, non, pero sí que me parece que é unha característica moi nosa, non, porque non sei se observamos a mellor a literatura española ou a literatura francesa, non, adoita haber unha polo menos nos casos máis evidentes, non, atopa ir parello, non, o éxito de público co éxito crítico, e aquí en Galicia parece todo o contrario, casi dá a sensación de que unha obra moi comercial por parte de un autor ou autora vai ter prácticamente o silencio, non, da crítica, unha atención da crítica, bueno, un pouco discreta, mentres que a tendencia non comercial pois acabará sendo pois a valorable e a que entre moitas aspas salvará a literatura. Non sei como vedes. Non sei, eu creo que vivimos nun ámbito moi incómodo, non? Fier que realmente o espazo cultural galego é un espazo difícil de habitar.
Básicamente porque hai moitísimas anomalías, moitísimas distorsións do funcionamento da comunidade, non? E tamén da sociedade, non? En nestes dous niveis. Eu creo que, efectivamente, por unha parte, hai unha sospeita sobre a comercialidade, é certo, hai un elemento que está tamén, que un elemento nesgado, claramente. Tamén, eu que atopo é dificultade de decidir por que aposta a crítica. Porque pensade que tamén hai unha atomización enorme. Cando se ven simplemente, por exemplo, en todos os rankings de mellores obras que elixen, por exemplo, na tabela de libros de Armando Requeixo, como pode ser que de 5 críticos non dice ningún? Na orde de prelación. E ni siquiera ni na orde de prelación, cada crítico dá os seus libros, que funcionan máis como comunidade de afectos, que en realidad que con criterios estritamente literarios. Co cal, tampouco ese elemento, que eu entendo, que hai xente que realmente está vendendo libros e que está facendo soportar o tecido editorial galego, estea amolada porque realmente hai un silenciamento en base a unha especie de pedigrí ou de complexo elitista que evidentemente está funcionando. E un error estratégico, intelectual, clarísimo. Pero que tampouco vexo que haxa outro espazo organizado que se lle corresponde, que entre en conflicto. Porque tampouco a crítica está creando, ten capacidade de consenso. Co cal, o problema é que están funcionando como unha certa prescripción para poñer un pouco de dosier de prensa, para facer un pouco, pero non é suficiente porque non hai... Hai un problema de xerarquización do que lemos. E logo esta cuestión tamén das críticas ben intencionadas, que os ser riquiños fanos moito dano. Porque moitas veces o que intentas é paliar, eu creo que todos incorremos nalgún momento nisto. Vale, non vamos a poñer tanto foco aquí, que xa ten todo foco, ten lectores, ten tal, non sei que. Vamos poñer, isto está moi ben, pero como non vai ter tanto éxito, non está tendo tanto tirón, vamos a turrar del. Ese elemento de... Claro, somos todos xuiz e parte tamén, todo está moi mesturado, pero de algún xeito tendemos a intervir en exceso, como se fósemos de miurgos do cotarro, e ao final creamos un espazo moi invivible, non? Entón, esa crítica ben intencionada ou esa vontade de equilibrar forzas realmente non nos leva a ningures, nin a crear un canon definido de acordo coa literatura máis no ámbito estricto, non? De experiencia cultural, como no mercado cultural, é moi satisfactorio en xeral. No te hace un pouco diferente? Bastante diferente, sí. É curioso. Esta mesa, non é unha mesa, non hai mesa. No, esta mesa invisible, encántame porque estou aprendendo cousas. Temos esa idea, estamos aí, pero non somos exactamente mesmos. Está genial isto, non? Porque grazas a esta mesa invisible estamos rompendo as leiriñas esas da cultura, sí, sabes? Sí. De que cada un anda os... Bueno, eu sempre agradezo moito traballar no mundo do teatro e crear no mundo da literatura, sí. Porque ao final te decatas de onde están as bondades e os problemas, non? De cada espazo. Sí, sí. Entón, eu estou aprendendo moito. No teatro diferente, andaba buscando aquí uns exemplos que fosen ben claros, non? Por exemplo, no teatro temos pezas moi comerciais e moi populares, como pode ser Fariña, dirixido por Tito Asorei, da que todos escribimos e fomos ver. E todos celebramos o gran éxito, un éxito sen precedentes, de Fariña, dirixido por Tito Asorei. Un director, co mesmo tempo, na Quinta do Cuadrante, con Melania Cruz, dirixe un papelado amarelo da Charlotte Perkins Gilman, por exemplo, non? Que é unha peza casi como de culto. É difícil de atreverse a facer pois unha peza sobre unha muller encerrada, todas esas cuestións, non? Ou a panadería, non? A panadería é outro gran exemplo. Teatro moi popular, feito con pantomima, con slapstick, con gags, moitísimos gags, con moitísimas ferramentas de comedia,
que é a primeira compañía de lesbianas recoñecida que hai en Galiza, hai que esperar hasta esa compañía, para que haxa unha compañía só de mulleres, mulleres lesbianas, e que ademais non ocultan, e que ademais empezan a súa percorrido con pam pam, que son como disparos, pero ao mesmo tempo é un xogo ca panadería, pam pam, que é unha deconstrución do home do lonxano oeste. Galiza é o lonxano oeste, non? O far west, peninsular, do cowboy, non? E logo triunfan totalmente, pero un triunfo sin precedentes tamén, e por número de funcións é histórico, con Elisa e Marcela, as primeiras mulleres que se casan, que saibamos no mundo mundial, non? Que son aí da Coruña, non? E a crítica atende muitísimo, e programas en festivais tamén de culto, como a Mostra Internacional de Teatro de Rivadavia, o mismo que se pode programar en salas alternativas. Ahora vai estar esta semana, ou para a semana que ven, na Sala Ártica, que ten unha programación moi variada e é unha sala alternativa e tal, non? Entón, ou o fenómeno Avelina Pérez. A ver, Avelina Pérez é... bueno, como podemos definir? É indefinible a dramaturxia da Avelina Pérez. É alternativa, en sentido estricto. En sentido estricto, é unha rara avis, sí, sí. Donde as poda ver, é única. O sea, chamarlle punk, como facía Antón Lopo, é pouco. É pouco. É pouquísimo. Sí, sí, sí. Non lle pega nin o punk, Avelina. Claro, a mí quedas en el corto. Bueno, pois pues sí, de repente sí. Nun ano, Manuel gana o premio Álvaro Cunqueiro, que é o premio... insignia, digamos, dos premios, porque é dos máis antigos, é o da Xunta de Galicia, etc. E xa ten unha longa lista. Gana o premio Abrente, que é un pouco máis, está como atendendo máis as dramaturxias contemporáneas, non? E tamén na Radio Galega o premio que facíamos. O sea, quero dicir, de repente Avelina nun ano coloca tres pezas, e tres pezas que rompen un pouco as convencións da escrita teatral, e do teatro, falando tamén do fenómeno libro. E, entón, que nos pasa aos críticos de teatro? Somos máis libres, sentímonos máis libres. Eu creo que nos pasa, nos? Eu creo que sí. Fronte aos críticos literarios que están aí tan polo libro da... É curioso. Patriota galego. É curioso, porque na literatura son máis libres, porque, a ver, a literatura, corrixídeme vos, pero con un ordenador ou con un bolígrafo e un folio, pois podes facela, non? E podes, ademais, ter acceso... a literatura universal a través de traducións ou en lingua original, dunha maneira moi fácil. Para non ser moi difícil eses exercicios de estilo, ver o teatro de Cathy Mitchell, se non te vas a Xaubine para velo, tens que ir a Berlín, a vela ou a Aviñón. E costa diñeiro, costa moito diñeiro. Deixaste o diñeiro aí. Digo por experiencia, onde eu me deixo diñeiro. Sin embargo, tú podes ler literatura xaponesa, francesa, italiana, inglesa, alemá, traducida ao portugués, ou se falas inglés e francés, co inglés e co francés, e ao mesmo tempo non necesitas unha producción de diñeiro, non necesitas unha equipa artística para escribir unha novela, non necesitas unha sala de ensaios, non necesitas que te programen, etcétera. Entón, non vos entendo. Explicadvos que vos pasa. Ben, eu diría, bueno, en primeiro lugar, hai que ter en conta o seguinte. O concepto de canon é un concepto teologal. É dicir, que realmente xorde da Revolución Francesa xustamente nun momento en que se pasa, diríamos, de aprender a Biblia, diríamos, con o ensino básico, a ter en conta outras obras que se consideran útiles para a educación moral e filosófica, en fin, básica das persoas. Ben, pero que ao mesmo tempo nós temos que ter en conta que o canon é un concepto diacrónico. É dicir, co cal non o podemos manexar nunca na sincronía. É dicir, falar do canon de agora non ten sentido. Non hai o canon de agora. Entón, cando falamos do canon de agora, estamos incorrendo nun erro, desde a miña perspectiva, que realmente que, un pouco que dicía Xina, non? Dicir, estes críticos que publican constantemente listas dos máis vendidos, dos máis lidos, iso non ten ningún sentido. Iso non é crítica literaria. Iso é o que eu antes aludía
como a propaganda. Iso é propaganda literaria, pero non crítica literaria. O crítico é moito máis serio con respecto ao papel do texto literario, e da arte en xeral, non? E do teatro. Dicir, por tanto, entón, ese diálogo, esa interlocución que aí se manexa, é doutro estilo, non é, diríamos, tan banal, tan mediática, tan inmediata. Dicir, entón, isto para min é fundamental. Dicir, nos non estamos no territorio do sincrónico, sen do diatro. Sí, pero sin embargo, a crítica non deixa de ser ese espazo que tamén deixa constancia documental do valor dun tempo, non? E aí é donde é curioso que acontece na literatura galega, non? Que parece que o valor deste tempo se debe a criterios, non? Que moitas veces pode parecer que non son deste tempo, non? Pensando sobre isto, Eu acordeime, por exemplo, dos anos, non hai moitos, onde, por exemplo, os que escribíamos novelas ambientadas en Vigo, era algo absolutamente risible. Novela negra viguesa. Non polo malas que fosen as novelas, que o eran, sino simplemente polo feito. Aí vai o iluminado, o que se lle ocorreu, poñer unha novela, claro, que se desenvolve en mí. Entón, fixa toda. Cando iso agora é algo absolutamente... Ora, é unha marca... Pois ahora tens que reivindicarte como Petruccio da marca, que tamén outro valor da literatura galega. Que pasou aí? Sí, sí, que non nos estamos situando no verdadeiro valor tamén. Que pasou aí? E non vos digo nada as mulleres. É dicir, a que se lle ocorrería escribir algunhas das novelas que escribides vos hai 30 ou 40 anos. Sería unha auténtica loucura. Sí, sí. Prescritas, absolutamente. Sí, sí. Bueno, nomeades agora unha cosa que tamén quería sacar, que porque está moi en relación, creo que hasta, se non lle queremos chamar canon, pues podemos chamar a idea de valor, non? Eu creo que hai dúas institucións de calquera sistema cultural que establecen, non, o valor dese sistema nun tempo determinado. Por unha banda está a crítica e por outra banda están os premios, non? Sendo, ademais, que os premios, polo xeral, dialogan directamente coa crítica a través dos xurados, non? E, bueno, queríamos preguntar tamén por iso, non? Porque non sei, que acontece, non? No sistema cultural galego para que precisamente eses dous principais axentes do establecemento do valor, non? Teñan tan mala prensa, non? É dicir, que acontece para que sempre que falamos de crítica acaba salindo o tema dos premios e viceversa, non? Que poder real teñen os críticos, sobre todo cando, xa non só cando distribúen o valor a través da opinión, que sería a escritura da crítica, sino cando distribúen o valor a través, aquí sí que a canonización, non? A idea esa sacralizante de ti eres o elixido a través do premio, non? Que é o que acontece? É dicir, por que non aceptamos o valor dos premios habitualmente? Por que, a pesar de estar tanto no teatro como na literatura, nun sistema totalmente cheo e eu creo que hai un superávit de premios considerável, incluso ten habido, no teatro é moi obvio, non, tentativas de concentración de premios, pois institucións que se poñen de acordo para non convocar todos os anos e alternar, etcétera, etcétera. Que acontece para que non lle deamos o valor real aos premios, non? E estamos rodeados deles. Ou cales son os premios? Que acontece nos premios que verdadeiramente teñen valor para que lograsen, non, legitimarse como entidades de valoración? Ou que acontece nos que non o teñen para que non o logren? Xina, que tienes este tema moi pensado. Bueno, porque hai pouco tivemos un debate entre nós sobre isto. Bueno, antes que nada, cando falaba decir que diferencia hai, eu tamén fun crítica de teatro, realmente vexo diferente. Básicamente que creo que hai moitas máis voces. Se ti comparas a cantidad de xente de autores que escriben hoxe en día na literatura galega contemporánea e de xente na dramaturxia, estou segura que queda moi descompensado en relación con o número de voces. Somos moitos, somos demasiados por un sistema que non nos pode absorber. Eu creo que hai un desfase entre oferta e demanda, que está aí na base de moitas distorsións. E logo, hai unha cousa, que pasa cos premios? Tamén hai moitos.
Punto 1. Hay excesivos premios. Cando hai demasiados, perden valor necesariamente. Premios que, ao mesmo tempo, ciertas veces utilizanse dun xeito, hai pouco falando con Keipo, non? Falaba, decir, por que os xerais, non? Así que se pode promocionar de outra maneira. Para, sobre todo, para faltanos internacionalización. Os premios terían sentido no noso sistema se fosen acompañados dunha política de traduccións. De agentes culturais literarios que nos movesen no mundo. Eso tería certo pase, certo interese para nós como cultura. Senón, agora mesmo sería un reino de taifas, porque a cuestión é dos premios e o minifundismo, que é o que nos está o minifundismo, que un modelo de apropiación do territorio tradicional para nós, e tamén funciona ahora nas nosas relacións intelectuais e nas nosas relacións de poder. Agora mesmo, os premios, de algún xeito, son unha maneira de intervir. O minifundismo, o problema que ten é que destroza a comunidade, o que indicaba Forca, non? É dicir, destroza esa idea de comunidade, é dicir, buscar e anula outro como inimigo. Entón, entramos nesa lógica, é dicir, como non é da miña capela, é inimigo meu. Co cal, a ti nen auga, ainda que escribas un texto de puta madre, non importa. Ti non és dos meus. Funcionamos con esa lógica de intervencionismo. De intervencionismo excesivo, e, polo tanto, un dos elementos de consolidación do sistema cultural galego, sin dúbida, por exemplo, sería os lectores, non? A voz dos lectores. E non escoitamos. Non escoitamos a voz dos lectores nos diferentes certames, non? Hai algúns, por exemplo, o Xerais outra vez que pode ter certa tal, pero bueno, deberían ser moito máis habituais poder escoitar e ver no elemento do público lector, do gusto lector, un elemento tamén de relevancia, non? E de visibilización e de canonización. É curioso, non? Que o autor e as novelas probablemente máis lidas, realmente lidas da cultura galega, que son as de Domingo Villar, nunca xamais están, non? En ningún espazo premiado, nin premiado. Non, iso é unha anomalía. É moi curioso. Unha anomalía, sobre todo, é unha das figuras que está vertebrando, que está formando o alumnado. Así que hai que pensar que son estes Pedro Feijó, Domingo Villar, no teu caso ti estás da cabalo dos dous, decir, da buxeta tes prestixo. Pero xente con moita lector, le dice apostas, este tamén, decir, estes tres nomes creo que son os fundamentais para crear memoria, decir, sentimental. Levamos nas novas xeracións, van con estes. Son estes lectores os que están chegando dun xeito masivo a todo a nosa xuventude. Hai que telos en conta porque están facendo tecido cultural de Galicia, aínda que a inteligencia non dea por eles. Claro, e por qué? Que lle pasa a inteligencia cos nomes, con eses nomes, non? Porque as novelas que escriben non son peores que un volume elevadísimo de novelas que me atrevería así a decir que son peores e que, sin embargo, sí que están, non? Aí contempladas. Unha vez máis no teatro non nos pasa iso porque somos menos e somos distintos. Pero que pasa? Que pasa aí? Por que nos comportamos así cando observamos críticamente, non? A nosa realidade? Pues vamos a ver, eu creo que aí, xa que estábamos adoptando, digamos, unha perspectiva máis ou menos sociolóxica con respecto á literatura, cando falábamos do canon, de todo, temos que ter en conta unha cousa fundamental. Os premios non son para os gañadores dos premios. Os premios son para os que os dan. O gran premio de Xerais é para Xerais. Nunca foi para ninguén que gañase o Xerais. O premio Xerais, o que fixo, foi sí. Fixo que Xina fose famosa, que outro... Pero, realmente, quen gañou o premio, un ano detrás de outro, foi Xerais. Lembrádoos daquel famoso relato de Cortázar, non? De consellos para darlle cordas a un reloxo, non? Cando che regalan un reloxo,
non che regalan un reloxe, este o regalar, non? Bueno, exactamente igual. Dice, por tanto, non sabemos que na dinámica, diríamos, do que é a economía e o que é o marketing de calquera empresa, punto número un, está, bueno, pues temos que ver crear un premio para darlo a alguien y tal, un premio que en realidad no va a ser para ti que vas a ganar, sino va a ser para la empresa que lo promociona, que lo suscribe, ¿no? Entonces, eso tenemos que tenerlo muy en cuenta. O cal, por otro lado, es muy positivo, porque también es una forma, diríamos, de verter cartos sobre la cultura, ¿no? Sobre la literatura en concreto. Pero eso es solo en esos premios organizados por editoriales. Lo que pasa es que no podemos ser tan ingenuos de pensar, diríamos, de mantener esa lógica, o que tenemos que darle a vuelta a esa lógica, porque realmente o lógico es la lógica de la vuelta. No, no, no. Así nos va. Sí. Como decías ti, Inma, no teatro, pois esa lógica dada de volta non existe, vai como bastante da man, non? É verdade que os premios honran a institución, penso no premio Maruja Villanueva do Concello de Padrón, no que somos compañeiros no xurado, non? É un premio de interpretación. Realmente, pois, ese premio honra o Concello de Padrón ter un premio para un premio de interpretación, non? Así que tens toda a razón niso, non? No teatro vai moi da man, o sea, quen gana os premios é a xente que está traballando e a xente que está saindo aos escenarios, e como ademais non hai teatros públicos, non hai un teatro lliure, non hai un teatro nacional, non hai un centro dramático nacional, aquí unhas persoas que acaben con traballo fin de estudos potente na ESAD o ano seguinte están nos teatros. Quero decir, non hai capellas. Yeah. Non hai capelas, sabes? Non tes que levarte ben con Lluís Pascual, con Joan Muller, sí, con sí, quen sexa, sí, non? Para estar nos teatros, non? Non tes que ter contactos. Non son necesarios contactos. O propio traballo te defende. Donde ese sentido... fixádevos, a precariedade por un lado ten as súas cousas boas, e que unha persoa que acabe na RESAT ou no Instituto do Teatro e un equipo humano que acaben ali, que monte unha peza, non poden sair aos teatros directamente, non saltan, non son nominados aos premios de teatro dada. E aquí hai moitas compañías, sí, cierto, que con un traballo fin de estudos o ano seguinte están nominados aos premios María Casals e están tendo máis actuacións que compañías que teñen 30 anos. Si, son Cataluña, é imposible. E en Madrid tampouco. Isto sempre yo digo ao alumnado. Temos unha ventaxa. A ventaxa que temos nos aquí é esa. Non hai un sistema. Non haber un sistema, non hai canonización, non hai nin siquiera... E os premios van detrás do sistema. Non van por diante. E iso é maravilloso. Porque aquí ti faz un bon traballo, saltas aos teatros e os xurados van che dar o premio. Premio da crítica para Ruth Balbís como coreógrafa, sin necesidade de que sea unha coreógrafa da Compañía Nacional de Danza. E ten un premio da crítica. E pode recibir, Avelina Pérez igual. Xa vistes o tipo de formato no que traballa ela. E pode recibir os máximos galardóns. Porque as señoras e os señores dos premios non son señoras e señores dos premios, somos nós. Sí. Somos, non chegamos a señores, ao concepto isto do señor, non? Claro, que che claro, di. Claro. Non sei se me explico. E eso é maravilloso. Pues, bueno, porque tamén somos conscientes, creo eu, non? Polo que eu coñezo de compañeiras e compañeros que facedes crítica teatral, eu creo que probablemente pola visión, pola supremacía, non, literaria, non, da cultura galega, eu creo que somos moi conscientes de que parte deste traballo consiste en manexar egos, non, e que o establecemento do valor
O sea, eu creo que nos, na crítica teatral loitamos moito por establecer un criterio, non? Eu creo que as críticas e críticos de teatro temos moi claro que queremos cando queremos facer crítica e colocamos o criterio, non? Por diante. Sí. Moi, as nosas críticas de feito son tremendamente didácticas, non? Justificámonos. Sin embargo, creo que no mundo literario non está claro o criterio. Sí. Non? Por iso creo que tampouco están tan legitimados, a pesar de si sí, existir unha crítica literaria, non? Entón, nese sentido, creo que a pesar de ter tantísimas anomalías no sistema teatral, a crítica funciona, bueno, máis ou menos, non? Como... Sí, vai moi da man. Exacto. E os premios tamén. E logo nos premios, unha última cousa respecto aos premios. Unha última cousa respecto aos premios. Que curioso, cando se dan premios no teatro, eu que sei, o Maruja Villanueva, cando leva Nuria Sotelo, ninguén protesta, non hai malos rollos nunca. Porque como tamén é un sector tan precario, os premios normalmente teñen algo de diñeiro. Ou, por exemplo, publicanche un libro. Claro, unha novela véndese, a poesía está promocionada, pero como sabedes, un libro de teatro non che publica ninguén. Entón, se ganas un premio que che publica un libro, xa ganaches algo, xa ganaches unha cousa. Entonces é como que somos, nese sentido... Non digo que non vai haber envexas e todo o que ten que ver co humano. E co teatro, especialmente. Claro, pero non hai aquilo de este que gana o premio non é o que se vende isto e o que gana o premio é o outro. Ou, sabedes, non hai esa cuestión. O sea, tocou a Belina que ven que lle dan 6.000 euros e lle publican un libro. E, ademais, como me movo moito con xente que está, movo-me dentro do sector, non desde fora, estou dentro, eu tamén me presentei e non tal, quedei de segundo, vim na lista, quedei de segundo, joder, e tal. Bueno, tal, quero dicir, non... Hai como unha benevolencia, porque tú sabes que este colega ou esta colega que levou o premio está jodida, e tú tamén estás jodido. Bueno, e este ano, pues, publican ela un libro ou dan ela 3.000 euros se é o Abrento, ou 6.000 se é o Cunqueiro, ou 7.000 se é o do Ebrión, ou do Concello de Ebrión, ou Laudamuco. E entón, aí dices, bueno, pues tocou a Raúl Dans, que ben. Sabes que dice, ninguén vai dicir, ostras, mira, tocou a Raúl Dans. Sí, eso en literatura non pasa, eh. Por lo que está desde entrando, bueno, los premios da Elga que xa non están sendo tan polémicos, ¿no? Creo que o único premio que a maior parte de nos nos pareceu indiscutível é o de teatro. Fíxate. É curioso, ¿no? Que justamente o que está fora do ámbito literario, ¿no? É o único que sí, no, creo que suscribiríamos todos, ¿no? Sí, a selección é moi estranha. Sí. Que querías decir? Sí. Antes, cando fala da... Claro, porque é moi curioso, tamén me fai moito pensar isto, mas eu son super amiga, falo moito con Lina, que sabes que somos absolutamente fans e amiguísimos de Lina Pérez, un cariño para ti, Lina, se nos ves. que a relación entre literatura e teatro, efectivamente, decir, parece semellante, non é. E a mí unha das cousas que me chama a atención como elemento distorsionador da recepción da literatura esa sobrecarga ideolóxica, ¿no? Sobrecarga filolóxica, o concepto da lingua. Por exemplo, se vemos como traballa a lingua, a literatura galega, a narrativa ou a poesía, ou como a traballa a dramaturga última, a dramaturgia última non ten nada que ver. Realmente a lingua que dá, polo menos, a lingua no posdrama, por exemplo. Uh-huh. É dicir, realmente perde absolutamente todos esos valores nos sememas, non? Dicir, todo ese valor étnico que... E todos esos valores engadidos, non? Dicir, que se lle apuxeron e que, de algún xeito, dicir, están aí distorsionando a nosa recepción, o concepto de valor mesmo, non? E iso na literatura... A lingua na dramaturxia galega actual é outra cousa, a lingua galega. Unha lingua moito máis sucia, moito máis interferida, moito máis eso, híbrida, e tamén con máis capacidade para ser unha lingua viva, unha lingua que cree unha oralidade e un registro coloquial, ¿no? Que realmente tamén é unha cousa importante, que estes aspectos da ficción dramatúrxica están creando lingua, cousa que a literatura non crea para nada, porque está dando unha imaxe de postal, unha cousa así fosilizada, unha cousa así modernizada, que tamén está ben, pero non única exclusivamente. E
cando falábamos de Domingo Villar ou de Pedro Feijóo, cale o dos das principais chatas que se lle poñen, que non que a súa lingua é unha lingua daquela maneira, non suficientemente nosa, non suficientemente xedre, non suficientemente pura, non? Excesivamente coloquial. Bueno, ese é un problema, ese é un dos pecados capitais para a crítica. E logo hai outro aspecto que tamén creo que non é o mesmo en teatro que en literatura, que é a prevalencia do criterio temático. A mí é algo que me mola moitísimo, porque na literatura galega todo... valoran os libros e moitas das críticas están feitas en base a criterio temático, non? Facendo unha selección clarísima entre forma e fondo. Claramente na literatura galega apóstase polo fondo, cosa que na crítica teatral non. Realmente, no. Decir, sempre se ve un implicado, e de feito o tema na crítica teatral queda moi en segundo plano, porque sí, hai porque hai un propósito, porque hai unha teoría, claro, de análise detrás. Que nos interesa a forma, temos claro, claro, que incluso claro, é como un pouco casposo estar sometendo o espectáculo aos temas, os non? Temas, e iso ven de Francia, dicen a temotoloxía, sí, acaba, sí, co espectáculo, o sea, a acción ten que ser libre e ten que parir ideas. Non ten que estar ao servizo, sí, de ideas. Claramente, pero agora mesmo, eu creo que un dos grandes problemas da literatura galega contemporánea é esa prevalencia da tema. O tema, da igual como... De que fala? Como temos que ir rematando... Perdón. Sí, é moi interesante, pero... ides poder enlazar... Estamos nos quentando. Sí, pero no me esquezades que nos están grabando. Vamos a ir rematando y simplemente vos voy a pedir para rematar a cada un de vos que establezades ante o futuro, non? Porque... Bueno, creo que enlazado co principio, esa cuestión das redes sociais, dos novos espazos para a crítica, o propio audiovisual, ¿no? como espazo, propoñenlle unha serie de retos á crítica, no sentido de que eu creo que por primeira vez as críticas e os críticos culturais galegos estamos sometidos tamén ao xuízo, ¿no? do público. Entón, quería preguntarvos, bueno, cales son os retos, ¿no? que vos vedes que encara a nosa crítica cultural para os vindeiros anos e tamén vinculado, bueno, pues, coas perspectivas precarias, ¿no? tanto para a nosa cultura como para a lingua, ¿no? que tanto estamos agora comentando, que tanto basea todo isto. E simplemente, eso, para rematar, que digades cada un de vos esa reflexión. Gracias ti, Forca, que non falaste durante o outro. Venga, Forca, sí. Que fale aquí o noso. Bueno, dúas cousas disto que decías. Dos novos medios, eu sí que é verdade que nunca me vira, ahora levo xa tempo, desde setembro do 2019, nunca me vira no brete, sempre tiven a liberdade de escribir artigos que a extensión máis ou menos que quixen. Entonces, artigos nos que te podes explicar, nos que podes pensar, incluso pensar, xerar pensamento sobre unha obra, non? Ou incluso facer algo que eu invito as escritoras e os escritores que nos vexan e a vos, que o fagades porque nos faredes un favor, escribir sobre danza. Claro, escribir sobre danza, porque aí sí que o texto o poñen, o ides poñer vos, porque moita danza non ten texto verbal. Entón, unha escritora, tú xa o fixeches, escribe sobre danza, e é increíble o pensamento e a visión posta en papel. Eso, eu, se o facedes, facedesnos un favor, sobre todo a xente da danza está o pedindo, sí, En serio, pasado mañá vou a unha mesa a Coruña sobre isto, entón xa o lanzo aquí, escritoras, escritores, si des ver danza, escribide sobre danza, escribide sobre danza, enviadeo á Revista Galega de Teatro, como lo publicamos, en serio, parece un chiste, verdad, pedindo aquí cousas, sí, porque nos ides axudar, e é maravilloso, porque ides producir textos a partir do movimento, non? É un reto. O que quería decir dos novos medios. Na televisión, en 6 minutos, contar un espectáculo. A mí isto nunca me pasara, non? É do máis difícil que eu encaro. É outro espectáculo. Ten un lado, por un lado, tú non podes ir ali, en plan autista, pensando no asunto.
porque te tens que poñer no lugar dos outros, non? Algúna vez que fun e fixen unha análise que a levaba como máis anotada e a fixen, logo chamame a miña irmá e díceme menudo rollo, Roy e Lía, os meus sobrinhos xa marcharon. Digo, joder, pa seis minutos que dura e marchan hasta os meus sobrinhos, non se importa. Já está che dando a pista, e dices tú, falalles do espectáculo para que lles guste, para que chamalles un pouco a atención, non os botes. Entón, claro, é unha cuestión curiosa, te seis minutos cada 15 días, e diste, que vou eu aquí? A lucirme eu como exéxeta do teatro ou a promocionar isto e axudar as miñas colegas e os meus colegas que fan teatro. Entón, aí pa min hai un reto de saber temperar un pouco que non sea unha cuestión populista, pero ao mesmo tempo que sexa algo que poda chamar a xente. Non? E eso en canto a cuestión. E logo no teatro, o reto que temos para o futuro é que as compañías de teatro e a xente máis teatreira, entre aspas, estean máis en conexión coa investigación. Eso é unha teima. Eu penso que as artes escénicas as tomaremos máis en serio cando sean un sector profesional como o da medicina. E cando o progresismo, o progreso que experimentan as ciencias tamén estean nas humanidades, pero nas artes escénicas pensade que hai pouco, que hai doutoramentos e mestrados. E todo ese traballo que se está facendo de investigación está aínda moi desconectado da práctica escénica. E para min ese é o reto, porque eso xa o están facendo en Francia, están o facendo en Londres, e aquí aínda nos falta. Hai como unha escisión. Están as compañías, los teatreros, e por outro lado están a xente que investiga ou os teatreiros que investigan. E falta ainda unha conexión entre eses dous mundos. Ese é o reto. Muy interesante. Sina? Pois, se teño que imaginar o espazo da crítica, eu creo que a pandemia e toda esta situación e tal, fíxenos pensar en que necesitamos un xornalismo de calidade. ¿No? Yo creo que sí que estos últimos años, o que revitalizan frente a aquella idea de que cualquiera podía ser un jornalista poniendo una noticia en una foto de móvil, de repente decatámonos de que no. De hecho, todas nuestras casas estábamos de vez en cuando pagamos por suscripciones como nunca en la vida, ¿no? A información de calidad. Eso quiere decir, y esa formación de calidad significa espacio escrito. Eu creo que nestes últimos tempos o parón e a catarse do confinamento serviu para volver os textos. Eu creo que temos que ir facer ese camiño. Tamén serviu para poñer todas as dúbidas ou todas para empezar a deixar esa relación compulsiva que tivemos ata agora coa textualidade electrónica. Realmente estáse como aquel documental que vin, porque ti mo dixetese das redes sociais, como era un documental de Nexi moi famoso. Realmente as redes están empobrecendo o noso discurso, están nos facendo máis pobres intelectualmente, estamos sendo máis tontos, non? E a historia é que non podemos ir cara aí. Temos que volver a conquistar o espazo da textualidade. A crítica literaria é fundamental. Eu creo que ese espazo é un espazo polo que paga a pena loitar, porque si crea diálogo, o que apuntaba a Forcadeira, crea comunidade, que ese é o fin maior no que estamos, non? Ese é o noso grande obxectivo, crear comunidade a través da lectura. Necesitamos texto. Forcadeira. Muy ben, bueno, pues eu quero rematar pues dando unha mensaxe optimista. Simplemente recordo, por exemplo, aproveitando os anos que xa vou tendo, recordo, por exemplo, como era a nosa vida nos anos 70. Estuvo falando de 1974, 75, por aí. Non tiñamos lingua, non tiñamos gramática, nin dicionarios.
non tiñamos actores, nin teatros, nin músicos, nin pintores, non había absolutamente nada. E dese nada, dicir, nos realmente o que facíamos era oír os Beatles, e dicir, entón, desa enerxía saíu todo isto. Dicir, hoxe en día temos lingua, temos carreiras, temos SAF, temos teatros, compañías, etc. Temos músicos, pintores, temos cine, temos... Dicir, realmente non nos podemos queixar. Entón, eu creo que ese é o camiño. E realmente, cando antes falaba, pois iso, daquela luminosa idea que se nos ocorreu, pois unha tarde de café, pois a Ramiro Fonte, que en paz descanse, ou, por exemplo, o editor de Edicións do Cumo, de Cumio, Carlos Blanco, dicir, bueno, por que non facemos unhas novelas policíacas que se desenvolvan en Vigo? Ah, pois estupendo, tal, bueno. Esa idea que foi así, tal cual vos estou contando, dicir, foi unha chispa, así, pois de repente iso dá lugar a que apareza todo un movimento, dicir, que se fale na prensa, que, bueno, estupendo, pois ese é o camiño. Moi ben, pois foi un placer conversar con vosco, estaríamos horas, só que o formato audiovisual deste festival tan estupendo que o Flip, pois non soporta o noso rollo para horas. Así que moitas grazas tamén ao Flip por organizar esta mesa, e voume quedar coa idea de Sina, necesitamos textos, necesitamos lectura, necesitamos lectores, e necesitamos ese sentido crítico, non? Que máis alá da crítica todos podemos ter grazas á literatura e ás artes. Así que moitas grazas e seguímonos vendo nas redes.